Hola a todos, hoxe traemos un vídeo de estiramentos focalizado sobre todo para vos, para os atletas. É super importante que estiremos, hai moitos que están en contra de estirar, outros que sí, outros que non. Non hai nada bo nin nada malo, pero recoméndovos estirar, facer unhas secuencias, unhas series de exercicios de estiramentos un pouquinho máis largas do normal, pois unha vez a semana ou dúas, tres. Realmente estirar podemos estirar todos os días, o corpo recupera en 24 horas. E dito isto, vamos a empezar con uns estiramentos moi simples. Inhalar arriba, subir brazos, e o exhalar desde a cadera, vale? Non doblo o tronco, senón que desde a miña cadera parte o movimiento, os isquiones, os osiños de cada glúteo apuntan hacia o techo. Desde aquí busco o suelo, estiro, teño que notar toda a miña parte posterior como estira, vale? O normal, sendo corredor, sendo de calquer tipo de distancia, o normal é que igual cheguedes aquí, que non tedes moita tensión, vale? Os isquiotibiales acórtanse moitísimo nos corredores, futbolistas, vale? E canto menos estiremos, máis se acortan. Bien, aguanto aquí un par de segundos. Se podo apoiar as mans, genial. Se non son capaz, apoio mans en tibias e doblo unha perna e a outra. Inhalando e exhalando. Aguanto aí. Fago un par de repeticións. Sempre acompaño coa respiración e cando estou estirando intento estar o máis relajado posible. Os músculos non podo tensalos. Relajamos. Eso es. Desde aquí camiñamos hacia adiante e aguantamos aquí. Fijadevos os meus ombros que non están tocando as orellas. Aguanto. E desde aquí apoio rodillas no chan. Abro rodillas e vou hacia adiante, estiro a miña espalda, apoio frente. Vou hacia o lado dereito e hacia o lado esquerdo. Apoio mans, elevo o glúteo, deixo a 90 grados e baixo o meu tronco. Busco a abrir os meus ombros, o meu pectoral. Man esquerda cruza por debaixo da dereita, apoio a cabeza e relajo aquí. E cambiaría de lado. Dereita por abaixo da esquerda. Bien, volvo arriba. Adelanto perna dereita. Vamos a estirar os psoas. Flexor da cadera, vale? Flexiono, deixo-me ir hacia baixo, apoio mans na rodilla dereita, empujo. Non me quedo aquí diante, senón que o meu tronco ven hacia atrás, empujo. Noto como estiro meus psoas e, se isto non me estira o suficiente, podo elevar brazos arriba e atrás. Aguanto aquí un par de segundos, 10-15 segundos suficiente, volvo adiante, estiro. Igual, isto podo repetilo 2-3 veces con cada perna. Volvo hacia adiante e atrás. Sin forzar, nunca forzamos os estiramentos, inhalo adiante, volvo e atrás. Lento. Moi importante focalizar a atención no músculo que estamos estirando, escoitar o corpo en todo momento. Volvo ao medio e aquí, se podo, agarramos o pé de atrás, neste caso o esquerdo. Se non son capaz, fago de pé un estiramento de cuádriceps normal. Agarro aquí, estiro. Inclino hacia adiante e noto como o meu cuádriceps esquerdo está estirando. Miro frente e cambiaríamos de perna. Izquierda. Hacia adiante, inhalo. E vou exhalar, deixo caer a miña cadera, fíjome na miña rodilla que está en línea co meu tobillo. Apoio mans e empujo. A parte bo que ten a flexibilidade é que é super agradecida, que empeza a traballar e vas ir ganando moitísimo rango de mobilidade. E vou adiante, inhalo, exhalo aquí. Volvemos adiante. E atrás.
volvo hacia adiante, última, e atrás agarro o meu empeine e estiro diante. Respiro. Suelto. Abro pernas. Fíjome nos meus talóns que estén en línea e apoio as miñas mans. Busco apoyalas, non fai falta abrir moitas pernas, vale? Aquí. Miro hacia adentro e doblo rodilla a un lado, inhalo, exhalo outro. Inhalo, exhalo. Inhalo, exhalo. Inhalo, exhalo. Bien, quedan aquí. Apoyo mans, vou cerrando pernas a modiño. Agarro codos, meto cabeza dentro e balanceo dereita e esquerda suavemente. Moi importante nesta posición, cando estamos estirando cara adiante, un dos errores máis típicos é isto. Levar o peso cara aos talóns. Temos que levar o peso, basculalo hacia a punta dos nosos pés. Que isto quede en línea e que o glúteo mire hacia o techo, non que mire hacia atrás, vale? Bien, imos ao chan, sentámonos, pernas estiradas. Esta posición de manter sentados co corpo totalmente recto, xa podemos notar moita tensión e o normal é que pase isto. Que non sea capaz de manter as pernas totalmente estiradas, polo que falaba antes de ter os isquios acortados. Se isto xa costa, podo apoiar a miña espalda nunha parede e traballar aquí. Unha vez que isto pois vou un poquinho mellor, vamos a inclinar o noso corpo, igual que fixemos de pé, cara adiante, pero, importante, non redondeo a miña espalda. Crezco, inhalo, e ao exhalar vou cara adiante e pliégome todo o que poda, pero desde a cadera. Aguanto aquí, fijadevos os meus cuádriceps están relajados, non están tensos. Relajo. E aí, vou hacia adiante. Noto como estiran os meus isquios e suelto. Perna dereita. Cruzámola por encima da esquerda. Abro cadera. E este pé busca o chan. Estiro o meu piramidal. Aguanto. Es uns 10-15 segundos en cada estiramento. E suelto. Repito ca outra perna. Busco o meu muslo. Apoio mans e subo arriba. Manteño eso outros 10-15 segundos. Igual aquí xa noto tensión suficiente, vale? E suelto. Bien. Relajo pernas e vamos facer un par de torsións. Perna dereita sobre a esquerda. Inhalo aquí. E ao exhalar abrazo a miña rodilla, a man vai atrás, este ombro non sube e miro. Moi importante facelo ca respiración. Inhalo aquí. Exhalo. E torsión. Podo ir por fora tamén. Inhalo. Cambio de perna e ao exhalar cruzo. Volvo ao centro. Relajo e vou ao chan. Rodillas ao peito. E aquí balanceo. Relajo a miña espalda. Agarro os meus pés e busco que o coxis non se levante. Non buscamos elevar o glúteo. Aí. E abro as miñas pernas. Respiro aquí. E solto. Bien. E outro exercicio que podemos realizar na casa é usando unha parede. Acercamos a nosa esterilla a unha parede, unha porta, e o que facemos é elevar as pernas aquí a 90 grados. O cu ven cerca da parede e as puntas dos pés miran hacia min. Aquí xa vou a notar como estiro toda a miña parte posterior. E despois podo abrir pernas todo o que poda e aguantar aquí. Sin máis, podo estar lendo, podo estar facendo outra cousa. Uns 5 minutiños todos os días facendo este ejercicio e ides notar como os vosos isquiotibiales van a ir alargándose. Incluso se teño unhas pesas, unhas
mancuernas pequeniñas de medio kilo, 1 kilo, podo apoyalas aquí dentro e facer presión para que isto baixe, pero xa pola propia forza da gravedade e de lo notar. E cerro, axúdome cas mans e relajo. Bien, e agora, para que isto sea un pouco máis divertido, se tendes compañeiro ou compañeira de entreno na casa, podedes estirar en parexa. Eu tiña sorte de vivir con un triatleta e podo vos enseñar a realidade de estar acortado, de ter máis dificultades para estirar, e a veces teño que tirar un pouco del para que estire, pero bueno, vai no facendo. Así que, porfa, podes vir. Bien, vamos a explicar como estirar en parexa. Por ejemplo, séntate, porfa, Cristian. Séntate cas pernas estiradas, suelta as mans e crece. Fijadevos xa a súa espalda o que lle costa estar vertical, vale? E os cuádriceps xa están activos, porque está traballando para manter esta postura. Aquí vamos a pedirlle que os brazos os deixe aos lados, que se relaje. Aquí, crece. Inhala. E ao exhalar, vai hacia diante desta cadera, hasta onde podas, sin forzar. Inhala. E exhala. Fijadevos como curva a espalda por falta de movilidade en cadera, vale? Crece, Cris. Aí, eso es. Inhala e exhala. A parexa o que pode facer é empujar un pouquiño, sobre todo comunicación, vale? Que a persona que está estirando se vos di hasta aquí, non forcedes nunca. Bien, e solto. Relajo. Bien, aquí podería abrir pernas. Abre máis, un pouquiño máis. Vale, aí, aguanta, crece de novo, inhala, relaja hombros, importante, vale? O normal é dicirlle a xente, crece e faiche isto. Sube os ombros ás orellas. Inhalo aquí, exhalo cara adiante. Cabeza, prolongación da columna e manteño. Pernas aí, relajadas, fijadevos agora que non teñen tono. Bien, inhalo, crezco e vou hacia a miña perna dereita. E exhalo. Importante aquí, vale, que o glúteo siga estando en contacto na esterilla, que non se leve. Volvo ao medio, sin forzar. E exhalo. Nunca apoyamos as mans no medio da columna, sempre aos lados. Volvo ao medio, xunta pernas, estírate no chan, túmbate. Arríbate un poquinho máis aquí. Bien. Rodillas ao peito. Apoia os pés nos teus cuádriceps e aquí o que vamos a buscar é empujar as rodillas hacia o peito. El vai me decir hasta onde podo, apoia sin medo, inhala aí, exhala, estira. Aí, vale. Fijadevos, por exemplo, no collo de Cristian. Ten bastante curvatura, se eso vos pasa a varios, o que podedes facer con un cojín é colocar na nuca, para que este en prolongación da columna, vale? Vai estar moito máis cómodo e non forzará a posición. Empujo aí, apoia. Eso es. Sin forzar. Inhalo, relajo o músculo e ao exhalar empujo. Bien. Xuntamos plantas dos pés, Cristian. Eu empujo hacia diante e cas miñas mans empujo hacia fora. Incluso el pode apoiar as mans e empujar o que necesite. Eu empujo hacia diante e ti empuja hacia o chan. Ah, no, ao revés, hacia... Así. Inhalo, relaja. E ao exhalar, el abre e eu empujo. Bien, suelto. Este pé no chan, subo perna arriba. Inhala. E ao exhalar, vou hacia diante o que poda. Sin contraer cuádriceps, isto está perfecto porque, fijadevos, se contrae cuádriceps, contrae, porfa, activa. Está facendo unha resistencia, non me interesa. Quero que relaja a perna de todo. Subo arriba, rodilla estirada. Eso es. Aquí, para acentuar un pouquinho máis, apoio a miña man na súa parte superior do pé, empujo, e aí activamos un chisquiño máis. Suelto. Cambio de perna. Subo arriba. Hasta onde poda. O normal que unha perna vaya máis que a outra, vale? E activo un poquinho máis. Aguanto. E relajo. Bien.
Vamos por último. E séntate. Xunta puntas dos pés. Aí, acercas a ti. Aí, crece. Inhala. E ao exhalar, eu vou empujar as pernas un poquinho hacia abaixo. Eso. Inhalo. Exhalo. Inhalo. Exhalo. Non fagas forza, relaja. Bien, e suelto. Vale, e os últimos estiramentos que vos quero falar é do PNF. Son uns estiramentos que non se poden facer todos os días porque buscamos a máxima amplitud de movimiento. Con el, o que vou a facer é estirar pernas. Rebote un poquinho máis atrás para estar máis cómodo. Eso es. É o que vai facer o estiramento hasta o máximo de onde chegue. E desde aí eu exerzo unha forza sobre el, manteño, e o que vai facer é a forza contraria. Entonces, eu aguanto del, el quere vir hacia atrás, uns 10 segundos, recupero posición, inhala, e ao exhalar ides ver como chega un pouquiño máis lonxe, vale? Vamos allá. Inhala, exhala hacia diante todo o que podas. Bien, vale. E ahora, desde aí, fai forza contraria hacia min. Empuja hacia min, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, relaja, inhala. Exhala, estira. Fijadevos como ahora chega un chisquiño máis. E relajo, subo. Vale, estes exercicios pódense facer, pois eso, PNF, aplicalo nesta posición, con pernas abertas, tumbado cunha perna arriba. E listo, pero o importante é eso, estirar. E se non teño compañeiro de estiramento, estiro solo. E se teño unha toalla, un cinturón, este de yoga, por exemplo, podo pasar o cinturón polas pernas, polos pés, agarro, crezco, ponte de pé, aí sentado, crece. Inhala, exhala hacia diante desde cadera, esos hombros, crece, aí. Esto xa me chegaría, con un cinturón tamén me pode axudar. E listo, gracias, Cristian.